A vindeira fin de semana Chantada será a sede das terceiras xornadas da Rede de Educación Galega en Transición, unha acción aberta a profesores, nais e pais e todo tipo de persoas interesadas no mundo da educación e no coñecemento de novas propostas fora do máis convencional. Cristina Castro é unha das coordinadoras destas xornadas que terán como punto de encontro a aldea de Garabelos e o contorno da Casa das Árbores. Fai 3 anos que se constitui un grupo de profesionais, de pais, que, bueno, que tiñan persoas conscientes e críticas en torno á educación e que buscaban, bueno, unha reflexión e unha mudanza que se correspondera con todos os cambios sociais e dos tempos de hoxe. Entón, este ano escolleron Chantada para celebrarse. Entón, bueno, aí contactaron con xente de aquí, algunha persoa que tamén pertence á rede, bueno, de aí surxiu a idea, levamos traballando meses, o sea, incluirnos a xente daqui da vila tamén para participar activamente. Nada, xa hai unha data que é do 22 ao 24 de setembro. 3 días para desenvolver un intenso e variado programa que vai dende actividades para a convivencia, coloquios, charlas, accións lúdicas e talleres, incluso opcións para as nenas e nenos. Vai haber unha zona de acampada para que, bueno, xente de toda Galiza se poida desplazar. Tamén a convocatoria están, bueno, todas as casas rurais e aloxamentos da vila para que a xente escolla. Bueno, é unhas xornadas colaborativas, un precio mínimo de 8 euros, a xente tamén colabora con verduras, toda a comida vai ser vegetariana, bueno, o que se compre vai se comprar aquí na vila. Que máis? Bueno, é un espazo, vai haber espazos para crianzas, que o obxectivo da educación é que o centro sexa o neno e a nena. Entón, bueno, vai haber espacios de xogo libre e actividades acompañadas para os nenos, o sea, que non se pense con actividades só para adultos, senón que para familias, para que traigan tamén os seus nenos e nenas e participen activamente, porque ao final eles son os protagonistas da educación. Esta rede tamén nace de eso, de pensar outra rede que, bueno, outra educación que teña como protagonista os nenos e que sexan eles un pouco que os programas, os contidos de educación se adapten aos ciclos naturais dos nenos, que eso, bueno, creemos e concordamos todo que non está acontecendo agora mesmo. Para inscribirse poden facelo a través da páxina de Facebook Educación Galega en Transición ou polo blog educacionentransiciongalicia.wordpress.com. É un espacio de investigación, de intercambio de experiencias, de ver que se está facendo en diferentes lugares de Galicia, porque inda que non se visibilice, hai moitas actividades, moitas proxectos alternativos que xa hoxe en día están aparecendo, están surdindo, e moitos pais están sumando a eles. Entón é moi interesante que alguén de Lugo saiba que están facendo no sur de Pontevedra. Bueno, creemos que eso tamén, ese intercambio de experiencias é importante que se dé, ademais de investigación, de reflexión, traer experiencias dende outro lugar. Eu estuve en Uruguai e en Brasil tamén coñecendo proxectos alternativos, e vou traer unha experiencia de educación consciente viva, que tamén, bueno, son cousas que ir vendo, tendo ideas do que se está facendo por aí, porque eso sirve para reconstruir unha educación que un pouco no que, bueno, pensamos e nos parece interesante querer polo menos facer ese espacio de dedicar este tempo a ver que pode sair de aí. Trátase dun colectivo e dunhas xornadas nas que se implican tanto profesores de educación pública como de centros privados. Tamén existen proxectos de pedagogía, bosques escola, cooperativas de pais. Bastantes proxectos alternativos que están crecendo nos últimos anos en Galicia. Tamén asociacións de pais, é un grupo flexible, aberto, horizontal, para que todo o mundo entre e participe. O sea, si chegaron aquí a Chantada pedindo a participación nosa e que nos involucráramos, e a verdade que o recibimos con moitas ganas de que a xente participe, as familias, os profesores. Vai haber xogos de madeiras, unha cooperativa que fai xoguetes de madeira. Vai haber tamén talleres para traballar, de respiración, de meditación, para traballar tamén co corpo, non só estar escoitando que acabe. Entón, creo que tamén vamos a disfrutar, que é a clave. Aprender a través do disfrute.